Bueno, moitas grazas. Antes de dar unha quenda de réplica, porque vexo que tanto Lourenzo como Jaime estaban tomando notas aí, supoño que para decir algunhas cousas máis ou para profundizar. A min gustábame casi contradecir a algún deles, un pouco, son amigos, dicindo que sí, que os labregos que sí que escribiron. Que pasa que escribiron no territorio, con arados, con eixadas, co seu propio sudor. Está moi escrito, completamente. E quería recordar que un tal André Coboz falaba de que había que ler o territorio como un palimpsesto, como eso que está escrito, todas as cousas que foron acontecendo ao longo da historia. Outra cousa que quería apuntar é o tema dos recursos. A terra, evidentemente, o recurso deste territorio das aldeas, das pequenas aldeas, que abrangue o noroeste da península, un pouco o norte de Portugal, un pouco o occidente de Asturias, basicamente, e especialmente na Galicia e no Portugal, microaldeas, pequenísimas aldeas, tantas que hai como 30.000. 30.000 quer decir que hai unha por quilómetro cuadrado, porque andan máis ou menos repartidas polo territorio. E os recursos son a terra, a enerxía e a auga. Solo que hai que agora ver en más de quen os poñemos ou de quen están e quen é o que vai xestionar estes recursos. Non? Cando éramos hostibles, como decía Lourenzo, non fomos capaces de ser sostibles. Éramos sostibles desde o punto de vista do metabolismo, da economía circular, da agroecoloxía, pero non éramos sostibles desde o punto de vista económico. E así, desde fai 150 anos, emigramos. Foron éxodos de aldeanos por todo o mundo. Por eso, o cuarto recurso é a xente. Hoxe, desas 30.000 entidades de poboación, xa hai varios miles, varios milleiros completamente abandonadas e outras en proceso de abandono. Como dato, fai unhos anos, abandoabas unha aldea cada semana, 50 e tantas ao ano. Hoxe, cada 5 días. Ese é o panorama no que temos que estar. Así que o cuarto recurso, que é a xente, si antes marchou, agora o reto é como volven algúns, cantos os necesarios. Para que? Para manter con vida territorios, para manter as clareiras arredor dos núcleos deses 30.000 en Galicia, si somamos os do norte de Portugal e os do occidente asturiano, probablemente sean pois cerca de 40.000, non? Así que por último, cando dixen que os labregos tamén escribían só que de outra maneira no territorio, algunha tese como a de Ángeles Santos que está aí, recórdanos que tamén escribiron os libros da auga, e a auga como o recurso para a vida, para poder cultivar. E estaba establecido e escrito en idioma, non só no territorio, como se manexaba esa auga para poder ser productivos e vivir do territorio, no territorio, para o territorio, e tamén para reproducirse, non? Bueno, ora, sin máis que me apetecía decir alguma cousa deste tipo, pasolle a palabra ao primeiro, ao Lourenzo, así que en tanto turno de réplica decía que non tanto de réplica, sino como vin que estabades tomando notas. Sí. Bueno, a mellor é máis práctico darlle esa palabra, pero Tamén, se pero acaso sí, decir un por eso par de cosas. esas pequenas cousas que quedan ou que apetece. Sí, máis que nada bueno, moitas gracias por dar a palabra de novo, pero seguro que haberá un diálogo únicamente en relación co que decían os meus colegas, que eu creo que o que se pode ver aquí é que parece que pensamos todos bastante na mesma dirección, non? Agora falabas ti da auga, que por certo foi un dos grandes descubrimentos que eu fixen neste proxecto da Barbanza, non? Porque eu sabía que todo o territorio está manexado. O que descubrín no Barbanza é a intelixencia de como manexar a auga que ven de arriba,
¿no? De todos aqueles chans do Pico do Barbanza que están cheos non só de auga, sino tamén de construccións megalíticas, o cal en fin, xa dá idea da súa longa ocupación, e como foron construindo ata que interviñemos despois da Segunda Guerra Mundial, porque iso é europeo, non é só español, e a partir de entón hai a auga devóraos, ¿no? Pero ata ese momento, todos os ríos regatos están manexados polas persoas, ¿no? E cheos de muiños, e cheos de regueiros, e cheos de lameiros, e cheos de prados, e cheos de usos diversos que simplemente quen chegou arriba e fixo unha pequena presa descoñecía e descoñeceu porque era un extraterrestre, ¿no? Como moi ben. Eu que cada vez que estou contigo me ilustras con 3 ou 4 ou 5 elementos novos que non son palabras, senón que son conceptos e ideas sobre os que traballar, ¿no? Pero en relación precisamente con este asunto que coincidíamos, me parece que os tres, ¿no? Eu quería dar unha pequena novidade que algúns dos presentes na sala en todo caso coñecen, polo menos o meu colega Kiker Bés, que traballou hai moitos anos sobre isto, ¿no? E é que Chayanov non é unha excepción. O sea, toda Europa estaba chea de Chayanovs. En Galicia tiñamos a Valeriano Villanueva, en Suiza tiñan a Laur, no Reino Unido William Morris, despois a Ramon Williams, o sea, toda Europa, en Noruega, en Suecia, Que ocurre? Que toda aquela ideoloxía de Chayanov de entender o mundo que chamou campesiño, claro, ti explicache moi ben no da lista e o Gulag, pero é que no ano 29, cando Stalin decreta a colectivización forzosa, vai facer de forma absoluta e co máximo poder e coa idea además de que están construindo o futuro, vai facer o que desde a Ilustración moitos quixeron facer, que era convertir, como decían os italianos, a agricultura na manufactura. Que é o que hoxe chamamos a industrialización da agricultura, que no mundo, digamos, dos aliados que ganaron a Segunda Guerra Mundial desenvolven a partir de un modelo diferente, porque non é o do socialismo real, senón é que é o modelo do capitalismo con democracia, como lle queiramos chamar, a través de todos os modelos de extensión agraria, o modelo de Wageningen, que é a universidade creada para eso, o modelo de Iowa, que é o modelo da universidade que exporta, digamos, unha idea que non é europea e que é norteamericana. É dicir, a concentración parcelaria é Iowa, non é a Terra Chá. E a colonización tamén, ¿no? É dicir, o peor é que o tradicional, e outra das cousas que eu creo que temos que empezar a decir, bueno, que eu levo dicindo algún tempo, o tradicional é eso. O tradicional non é a olaría. Eso tal vez é o futuro, se somos capaces de redefinilo. Ou a torneiría, o tradicional, a estas alturas, é a inercia dun modelo que non nos sirve. Eso é tradición. Eso é a mala tradición. Eso é o que hai que... A tradición en canto a algo que hai que nos temos que desfacer del. No sentido clásico liberal. Mala, é que non hai boa tradición, porque o contrario da tradición é o moderno, e isto tamén me gustaría discutilo. Ninguén quere ser tradicional na aldea, todo o mundo quere ser moderno. Os que fixeron escolas habaneras fixeron, efectivamente, algo cosmopolita, volveron, construíron as escolas e fixeron a Habana enroupar. Ou na Devesa, que é onde temos un círculo habanero desde o ano 19. Entón, claro, eu creo que temos que invertir esa lógica do tradicional e o moderno que nos traen precisamente as ciencias sociais, ¿no? Xa sei que isto é moi contradictorio coa idea de que o tradicional é o bon, pero o tradicional non ten historia. E as sociedades, as persoas e o futuro necesitan de historia e, polo tanto, de elementos que están no tempo, non fora do tempo. Pero vamos, digamos que o que quería falar é esta idea de que Chayanov había moitos Chayanov en Europa naquele momento, ¿no? E respecto da ideoloxía da natureza que tamén falabas, e, bueno, casi estou falando de conversas que temos ele e eu, non? E tamén con Luz e que traímos aquí, non? De feito, esta primeira parte presentaxela xa no CISPAC e xa falamos destas cousas. A ver, efectivamente, eu creo que hai unha ideoloxía da natureza que é unha ideoloxía urbana, non? Esta que está nos planes que ti non eres capaz de resistir e por eso te vas, que non ten nada que ver que é puramente ideolóxico. O sea, unha idealización do que se supón que é natureza. E hai unha lógica proteccionista, igual que a lógica da Revolución Verde, que é estrictamente norteamericana. E isto non é bon ni malo, O sea, non é unha acusación, é pura historia. O home blanco vai a América do Norte, vai a África, vai a Amazonía, vai a Asia,
e descubre a natureza, porque aquelas persoas que están ali manexándoa son infrahomes, son chiricahuas, son cheroquis, son apaches, e entón dicen, aquí non hai nada, e facemos Yellowstone, porque non hai nada, e estamos construindo ferrocarril, e temos que deixar espacios naturais. Claro, non lle preguntan nin aos chiricahuas, nin aos apaches, nin aos cheroquis, nin aos... si aquelo é natureza ou eles se transformaron de alguna forma, ¿no? Coa mesma idea que temos os europeos de que na Amazonía todo é natural, cando aí le van vivindo povos desde hai miles de anos, manexando na medida do que eles queren e poden, e son capaces coa súa tecnoloxía, pero, digamos, adaptada, como decíamos antes, axeitada á súa realidade, ¿no? Pero os que vemos desde fora non somos capaces, somos extraterrestres, e non somos capaces de lelo nin en Roupar, nin na Amazonía, nin en Yellowstone. Entón, eu creo que hai que ter eso en conta, pero para ter noticias positivas do pasado, ¿no? Eu a noticia máis positiva, e xa acabo, que trouxen do pasado é descubrir nunha viaxe a Suiza para facer un mestrado, unha escola de verán que logo fixemos aquí, na que creo que algunha xente que está por aquí tamén participou, con dúas universidades de Zúrich, descubrín algo que me demostrou a miña inmensa ignorancia, ¿no? E é que os Alpes, é dicir, o que dá nome aos Alpes, é exactamente a traducción, é o que en galego chamaríamos pois, Braña en asturiano, Monte de Veciño en galego, eso é un Alpe. Que ocorre? Que a potencia do mundo rural suizo é de tal envergadura que Alpe é a denominación para o alpinismo, para a montaña e para todo aquel territorio, ¿no? Pero exactamente son eso. É dicir, os Alpes son pastos en altura onde as aldeas levan o seu gando e, como nos enseñaron ali, teñen un libro, dinche, fan as quendas que se facían aquí, aínda se facían en Ourense non hai tantos anos, e se siguen facendo en parte en Asturias, e dinche, nós existimos desde hai 500 anos, e desde hai 150 somos cooperativa. Esa é a diferencia con nós. Porque hai 150 aquí tamén montamos sociedades agrarias, cooperativas, pero a partir de un determinado momento desapareceron, por razóns históricas coñecidas que teñen que ver coa dictadura. E esa ruptura, no noso caso, e esa ruptura en toda Europa, vinculada ao arrase da Segunda Guerra Mundial, foi o que deu lugar a un proceso de modernización agrícola en Europa que fai desconocer, bueno, resistiron un pouco os franceses, está moi ben explicado, por exemplo, en John Berger, ¿no? Esas novelas que tanto nos gustan, que falan de como o inglés ve que Francia todavía é campesina, pero está desaparecendo, que nos gusta moito porque somos nós, ¿no? Claro, pero non podemos mirar ao pasado solamente con señardade, ¿no? Temos que miralo para extraer del aqueles elementos que nos permiten construir un manexo orgánico do futuro e ser conscientes de que non é tan raro. O sea, que non temos nada de raro. O proceso noso é un proceso europeo, no bon, no malo, e tamén nas posibilidades de futuro, ¿no? Jaime. Yo casi preferiría ¿Sí? que sí. Bueno. Bueno, pueden pensar por algún lado. Esto que ir tomando que decías que claro, yo creo que hay un fenómeno que se llama desarrollismo en España, se consistía en que vamos a hacer continuamente na cidade, polígonos de vivendas, e vamos a deixar que os centros históricos caian nos solos. Ese proceso revertiuse, o sea, realmente deixouse de deixar caer en ruína a parte da cidade para crear continuamente nova cidade. Eu creo que ese mesmo proceso se pode levar a zonas rurales, porque aquí acaban de falar de que hai 2.000 núcleos de población ou mellor que están separando áreas no rural. Ao mesmo tempo que seguimos creando urbanizacións, pois por falar de Miño, que é un pouco bastante variable de moita xente que vive aquí en Lugo, pois en Miño creamos de repente unha macrourbanización que podería equivaler tranquilamente a 100 ou 200 desas aldeas. Realmente creamos esa organización partindo de un tema que eu creo que é intrínseco á naturaleza humana, que efectivamente que hai un momento que te casas da cidade e hai moita xente que quere vivir en contacto coa natureza. Efectivamente, a natureza non existe en Europa, prácticamente dentro de pouco non vai existir en todo o mundo. Pero queren ter un contacto con elementos naturais. Ese contacto con elementos naturais, desde logo, non se consigue indo a unha macrourbanización do extrarradio tipo
costa, no sé cómo se llama, esta costa que existe en Miño, son viviendas acabadas en miles de ellas, ¿no? Sino que se consigue pois con outro sistema que realmente o sistema da aldea é un sistema que funciona. O sea, realmente eu podo un núcleo dunha aldea e o rehabilito que podería ser o lugar de estancia de moitísima desa xente, ou sería o tipo de vivenda que se xente está buscando. E ademais se xente que gracias ás tecnoloxías de comunicación, pois efectivamente que pode vivir no rural de forma sostible, que é verdade que antes volvemos ao mundo americano, pois o mundo americano idealizaba as macro-urbanizacións deste tipo, de vivendas unifamiliares, de vivendas adosadas, nuestra radio das cidades, e logo tiña un gasto económico brutal, tanto na propia urbanización, como no propio sostenimento desas urbanizacións, como no tempo real que levaba a desplazarse desas vivendas a un centro urbano, un centro de cidade, que realmente era onde traballaba toda esa xente. E ademais, efectivamente, esas macrourbanizacións non deixaban de ser exactamente igual que como aos bloques de vivenda socialista, o sea, eran cidades dormitorio, non tiñan nin identidade propia, nin vida propia, os problemas que iso acarrea. Entón, a pregunta sería esa, o sea, e ademais tendo en conta que eu creo que as sociedades rurais sempre foron sociedades mixtas, o sea, sociedades no que o mundo agrario e gandeiro convivía co mundo artesanal e con outros sistemas productivos. E, desde logo, por exemplo, cando penso na costa galega e penso pois nese eixo que vai dende, non sei, dende Valdoviño ou dende Ferrol ata Vigo, nos atopamos con unha sociedade que leva xa décadas e décadas vivindo pois nese rubro urbano no que estamos todos metidos, que dende logo non é o desexable, que agora podemos facer de outro xeito e de outro xeito máis sostible. Entón, eu creo que esa é unha das posibles vías de exploración para esa. E que nese sentido creo que encaixa un pouco no modelo que propón Jaime Quinto, que é un modelo polifuncional para a aldea para a aldea de hoxe e para a aldea do futuro. Non sei que pensades eso. Sí, la cuestión es esa precisamente, ¿no? Es decir, si hay amplias capas sociales que malviven en ciudades, que podrían tener una vida mucho más confortable en los entornos de aldea, ¿no? Lo que pasa es que no tenemos la alternativa, es decir, es decir, la alternativa que hay económica es irte a la ciudad, porque ahí es donde está el trabajo y luego una vez allí a ver cómo sale, ¿no? Por eso yo creo que es interesante el ejercicio de exploración, ¿no?, del prototipo, porque no lo tenemos, es decir, a diferencia de las aventuras del 17 y del 20, ¿no?, de los pueblos de colonización o de la repoblación de Carlos III, estos tuvieron que hacer ciudad, es decir, tuvieron que construir. Ahora ya los tenemos construidos, ¿no? Esas están construidos y hay que rehabilitar y hay que acondicionar y hay que darle la función. No será fácil, tampoco, es decir, los procesos de colonización, como los lees en los libros de historia, consideras que funcionaron bien, ¿no? Generaron muchísimos problemas, no son sencillos, pero lo cierto es que las oportunidades y la forma de vida es objetivamente mucho mejor, ¿no? Entonces necesitamos ese esfuerzo para no rendirnos a lo que parece que es la evidencia, que la única posibilidad razonable de vida es la ciudad, ¿no? Esto es hacia donde nos está llevando, ¿no? Y necesitamos hacer ese esfuerzo. Pero también te digo la orfandad que hay con estos planteamientos, ¿eh? Es decir, no sé, en otros sitios, lo que es no sé, otros colegios de arquitectos, no sé, otras escuelas de arquitectura donde estén intentando esta reflexión, ¿no? Uno se encuentra con los arquitectos como a veces como muy encasillados en el planteamiento de la edificación, pero cuando lo abres de la construcción orgánica del territorio, que era lo que hacían los campesinos, eso no suena chino, ¿no? Y aquí, sin embargo, no suena chino. Es decir, que por eso
yo me atrevo a plantearlo aquí, incluso desde el punto de vista, con todas las críticas que se puedan hacer gubernamental, hay una reflexión legal a favor de el diseño de una aldea modelo. Es decir, es decir, la ventaja de eso es que alguien ya habla de la aldea. Porque si no hablases, no habría discusión. Entonces, ya que te dieron la oportunidad, vamos a hablar de qué es la aldea modelo, ¿no? Yo creo que habría que hacer un esfuerzo de diseño importante, ¿no? Y de atrevimiento hacia la idea de la agencia. Es lo que decía Lorenzo, ¿no? Es decir, para pasar de los modelos de agricultura campesina a agricultura industrial, se crearon agencias. Si no, no lo hubieran conseguido. Agencias de invitación americana. Bueno, pues vamos a hacer nosotros una agencia para lo que tenemos en la cabeza, ¿no? Y ahí juntamos todo el conocimiento y buscamos los espacios para... Y además luego eso tiene... Eso, mira, tiene... A mí me tocó en los finales de los 80 empezar a hablar de turismo rural en Ponga. No sé si alguien conoce Ponga, el concejo de Ponga, ¿no? Hablar de turismo rural en Ponga en finales de los 80 era... Claro, era imposible, porque tú tenías en la cabeza algo que veías que podía suceder, ¿no? Y entonces, esas realidades, cuando los campesinos dicen la hora que es, ¿no? Cuando decía que aquí no había nada de medio ambiente, ¿no? Una paisana dijo, pero eso del turismo, ¿qué tiene que ver con nosotros? Eso no fue lo que hizo el fillo de no sé quién cuando marchó a no sé dónde y vino y nos trajo unos relojes. Lo que estaba describiendo, alguien se había casado, había ido de viaje de novios a Tenerife. Le sonó que había hecho turismo y le trajo unos relojes. Y ¿eso qué tiene que ver con nosotros? Entonces no se podía imaginar a aquella mujer que el uso recreativo del espacio rural en el que ella trabajaba podía tener interés, ¿no? Afortunadamente ahora ya no hay que explicar el turismo rural, ¿no? Pues yo creo que estamos ahora con respecto al diseño de la aldea del futuro como las conversaciones con aquella paisana, solo que no se lo contamos a una paisana, se lo contamos a consejeros, a políticos, a partidos políticos, a gente que tiene decisión, pero esto le suena chino, esto de la aldea, ¿no? Se le suena... Yo no estando construir una nueva aldea, sino plantearnos hasta qué punto no estamos efectivamente, o sea, quemando territorio, urbanizándolo de esta forma, a través de modelos de vivienda unifamiliar, con jardín delante y jardín detrás, que luego no tiene mayor actividad. Y a la vez, sin embargo, dejamos que caigan en ruina estas aldeas, ¿no? Podrían fácilmente rehabilitar. Tenemos otra palabra ahí, pero puedes contestar. Sí. No, yo que tenga eso. Sí, sí. ¿Sí? Ah, bueno, sí, luego, pues venga, usted. Oye, yo pienso que hay un problema, como dice que últimamente está en izquierda, de que como estuvieran gobernando los extraterrestres. Pero yo pienso que el problema ainda más grave é que o goberno dos extraterrestres acaba convertindo aqueles vivos de Gabriel. Está. E vou a ver se describo como Sí, explica. pero é no meu lugar, é como que tiñan na rua. Nunca nadie a nada valeu porque dicía un peño no meu sitio cando tiñamos as vacas no monte, botando do monte para Sí. pasando que emigrar. E resulta que agora que me demos pinos, veo o lume, queimou todo. Onde vou? Na mesma miña parroquia hai un muíño. Cando era moi pequeno, oía os meus pais que falaban do propietario do muíño como un industrial, Sí, claro. que tiña caballerías que levaba o muíño muía. Pensa que era un potentado. Pois ese industrial morreu e os fillos heredaron o muíño. O muíño regalaron do concello. É un río así con certa capacidade de agua. Eu estou na idea, aparte dese muíño, hai dous máis, nun río bastante caudaloso, o concello comprou outro muíño. A ver, eso podría valernos para que somos ahora extraterrestres, nos déramos conta do potencial que ten iso. E se o goberno extraterrestre puñera a andar ese muíño, cambiaríanos un pouco a idea. Entón, acaba dicindo o profesor Lorenzo de que hai un tercio do territorio moito diseñado común. Se eso é unha oportunidade e lle facemos ver
os que son propietarios dunha oportunidade, cambiaría a mentalidade de nós, extraterrestres, e daríamos o valor que temos. E poderíamos dar valor a eses máis de 30.000 núcleos, porque hai moitos que viven nos pueblos que están convertidos que é a causa do atraso que teñemos. Vamos con 30.000 núcleos, que xa un que hai, poñemos grande, vamos todos para lá. Entón, claro, é un problema importante. Eu coincido diciendo tamén Jaime, de que, claro, as aldeas agora nunca van a ser de antes, pero sí que poden ter vida, entendo. Sí. Si nos adaptamos, si innovamos, e se admitimos a herencia. E a primeira herencia é os que están. Eu teño unha filla que trabalha xa nos concellos. E os problemas que teñen flipas. A maior parte, xente maior, que non ten familia, que non come comida porque non hai quen leve, que a axuda de fogar non chega porque non hai recursos. Aí dan dentro do traballo. Hai casas feiras. Os peregrinos que venen para aquí, que sexan ben recibidos tamén non vão pagar. Que veña a xente que ocupe, que trabaje. Hai na Ucrania, sobre el pan. Porque se me oía pan na Chiquipleno compraban pienso de yo na telas. A ver, estou dicindo que tonterías, pero pode haber. Pero claro, o problema é que nós, agora como extraterrestres, xa, eso non ten valor. Entón, claro, o problema que temos agora é na nosa mente, de que seamos capaces de ver a oportunidade aí. E non, bueno, acabou o mundo. Paga de facer as cidades que traigamos aí, que pongan molinos, onde se van poñer un molinillo do 100 metros de alto, será bon compoño, digo, pero o consello que nos demos cartos altos e que nos pagan as grandes para todo Cristo. Así dámonos conta de que temos valor. O problema é que non valoramos. Sí, falei un momento dos recursos e de quen gobernaba esos recursos e para quen eran esos recursos, evidentemente. Había outra tamén, non? Esta pregunta, cal é a perspectiva con respecto a estas posibles futuras aldeas en canto a mobilidade, precisamente por un envellecimiento da sociedade, de quen son as xentes que poden estar habitando estas aldeas. Supoño que non estamos hablando de unidades, senón un conxunto de comunidades o tema da mobilidade é importante, non? Porque como chegan deles ao seu centro de saúde ou os seus centros educativos, por exemplo. Cal é un pouco a visión neste sentido? Una pregunta compleja, ¿no? Sí, no está resuelto el asunto de la movilidad rural, ¿no? Porque el otro día me estaban hablando de un sistema de taxis, ¿no? Es decir, que no utilizar autobuses, sino utilizar taxis, ¿no? Es decir, y hablar y hacer otros planteaban una cuestión de bla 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 rural con una plataforma que estuviera conectando el que tiene el coche y tal y cual. Pues no, yo no sabría decirlo, pero sí, efectivamente, el tema de la movilidad es un tema fundamental. Los jóvenes tienen bastante menos problema con el asunto rural, pero la gente mayor sí. Só na casa é unha cousa fundamental de pensamento. Entón, a sensación de estar longe dun centro de saúde, dun hospital, creo que faz moito tamén neste sentido. Sí. Sí, o que pasa é que, a ver, por enlazar tamén o que decía este outro señor, non? A ver, Galicia, digo, eu parto dunha idea que é unha, bueno, tamén dialogamos e discrepamos, Jaime ou Paz ou eu calquera, non? Eu creo que o primeiro que temos que pensar, ou polo menos o primeiro elemento da miña reflexión que non o fixen explícito, é que non hai modelos. Eu creo que un dos problemas que temos é que necesitamos un modelo. Desde a ilustración necesitamos unha taxonomía e un modelo. Pero xa vimos falar do postmodernismo, xa estamos noutro mundo, xa podemos volver, xa demos a volta de 380 grados, estamos no mesmo sitio. Vale? Non hai modelos. Vale? Se partimos deso, somos moito máis inseguros, pero podemos ser moito máis felices. Porque os modelos xeneran moita insatisfacción. O modelo da Revolución Soviética foi capaz de, con 3 millóns de militantes do Partido Comunista, acabar co campesiñado. O modelo da modernización foi capaz de facer todo o que se fixo aquí, que acaba de describir perfectamente este señor. ¿No? E esa descripción témola en todas as aldeas. Tiñamos o gando no monte, de pronto
viñan os tratantes de todas partes a compralo, por certo. Os Long, que le deron un rector, viñeron a Coruña para eso. Antón de Marco e os seus fillos, os que fixeron Pescanova, se dedicaban a eso. Os que fixeron Celtia, que son os mesmos, se dedicaban a eso. Eso deu moitísimo diñeiro. Esas vacas do monte e moitas outras, non? Pero eses modelos sucesivos non nos serviron. A donde vou? Vivamos sin modelo. En Galicia temos un modelo, que son 50.000 aldeas, 3.000 freguesías ou parroquias, 3.600 castros, que casi coinciden, 300 concellos, 30 vilas rectoras ou algunha máis, medievais, desde a Idade Media. Ribadavia, Ribadeo, Mondoñedo, son vilas medievais. Levan aí 1000 e pico de anos, ¿no? Xenerando unha articulación do territorio. E 7 cidades. Ostras, é todo bastante... O sea, ese é o modelo. Identifiquemos o modelo. Non construamos modelos que non existen. Como estou entre arquitectos, supoño que moitos teredes visto esta magnífica exposición que hai no Centro de Cultura Contemporánea de Barcelona, que se chama, non sei se Suburbana ou Suburbia, que explica dunha forma maravillosa isto que ti decías antes, ¿no? É dicir, como de unha idea norteamericana, ¿no? Que idealiza a ideoloxía jeffersoniana do que vai ali e ten, en fin, un espacio agrario donde construe o seu futuro despois de chegar de Suecia ou de Polonia ou de Irlanda ou de calquera outro sitio, e esa idealización acaba convertíndose na construción, por razóns económicas, non por razóns ideolóxicas, dos suburbios. E esa, que claro, justamente algo que explica moi ben a exposición é en España o suburbio era unha cousa mala. O peor que se podía vivir era no suburbio. Pero en cambio os norteamericanos, e ao final invertimos o asunto. En fin, hai un libro que, desto pode falar Emilio, que está aí, un libro que fixeron Emilio Carral e máis Xoan Carlos Carreira xa hai uns anos, que explica como eso xa ocurre. É dicir, xa hai non recordo a porcentaxe, pero cando eles o fixeron debía ser o 60%, máis ou menos, dos que viven no rural, nas aldeas, traballan xa na cidade. Non traballan no rural, claro que non, pero viven nas aldeas. Eso xa fixeron eles. Ninguén os ordenou, ninguén lle dixo que tiñan que facer, só ten un problema, a mobilidade. Si sube o gasoil, chaleques amarillos, que foi o que pasou en Francia. Teñen efectivamente un modelo moi diseminado e, bueno, aí hai un límite, que é ese. Como resolves? Home, temos tecnoloxías, hoxe, estado de benestar... o que pasa é que o estamos destruindo, pero capacidade para manter a xente vivindo no rural e que non morra soa, témola. Estamos concellos discutindo ahora mismo a FEGAM e a Xunta que financia eso, precisamente. Todos os que teñamos tías que viven na aldea sabemos o importante que é eso. Pero podemos facelo, pero estámoslo estropeando, ¿no? E en Galicia seguramente foi o territorio europeo que máis axiña inventou o sistema de mobilidade para motor de explosión, que se chamaron as compañías de autobuses. A empresa Ribadeo, o Castromil, o Celta, o Freire... O sea, no ano 17 xa había empresas de autobuses... O sea, ninguén o planificou. Desde logo non Maura, ni Montero Ríos, ni ninguén. É dicir, tamén hai que ter... Hai que aprender das capacidades sociais de organizarse sin ter que planificarlles todo. E iso non o facemos. É dicir, quen construiu os montes de veciños? Son un produto do pasado. Podemos decir, como son produto do pasado, eliminémolos. Ou podemos decir, que o que estamos dicindo neste proxecto, utilicemos ese instrumento que é como os Alpes para articular a sociedade rural. Bueno, eso, é dicir, o que eu creo que temos que propoñer, e a eso me refería co da lógica paisana da intervención, é non intervir. É actuar con eles e cooperar con eles, ¿no? Que eu creo que é máis práctico nese sentido. E iso. Sí. Bueno, sí, a min gustaríame dar aportar unha visión positiva sobre o tema das aldeas. Non é que esteñamos aquí pesimistas precisamente, non? Pero
pero estamos, métome no saco tamén, non, enfocando moitas veces estes temas dende a perspectiva da perda, non? Antes falaba pois eu dos oficios artesanais tal e decía, non? Claro, que se tal perdemos isto, pero a día de hoxe eses valores existen todavía, non? Pois sí, non como eran antes, teño que dicir que en moitos casos menos mal que non como eran antes, pero sí que hai valores que hoxe en día temos cuantificados, cualificados, que sabemos o que son, sabemos o que implican, e que poñemos sobre a mesa, claro, dicindo, é que isto, seguindo esta traxectoria, pois estamos en risco de perdelos, non? E, dende logo, pois o vivir nunha aldea ten moitos valores que pois sería unha mágoa, e é unha mágoa ver como pois moitas destas aldeas quedan baleiras, non? Pois polo que implica en moitos sentidos, pero neste tamén, non? Que é a oportunidade de vivir con unhas condicións de vida pois estupendas, non? E con uns valores que, por suposto, hai certos temas que non están resoltos e que habería que resolver, pero estou moi de acordo con que, en realidade, plantexar modelos dende arriba, non? Que non, como ter que inventarnos algo que totalmente alleo, que ven dende arriba e que se vai a superpoñer sobre o que existe, penso que son modelos que neste caso non funcionan, porque eses valores están aí. Entón, por iniciativa dos propios veciños, polo traballo que suman pois a xente que sabe de determinados temas dende outras perspectivas, etc. No? Por iso tamén penso que todos confluímos nesta idea de que non se poden tomar determinacións dende unha única perspectiva. Hoxe en día traballamos todos en equipo e en equipo con ideas diversas, pois eso está aí, e temos hoxe aquí sobre esta mesa para poder traballar sobre eso. Entón, esa idea tan nostálxica do pasado ideal, no? Que, ademais, bueno, eu cando escoito a meus pais, escoitaba a meus avós antes falar do pasado, non todo era tan fermoso e tan idílico, máis ben todo o contrario, non? Había moitos aspectos que, bueno, pois que mellor están aí na memoria, non? Pero que non queremos repetir, non? E, dende logo, o mundo hoxe pois ten tamén outras ferramentas que temos que botar man delas, non? E que debe pasar, entendemos, a formar parte tamén deste mundo, non violentando a poder ser, polo menos naqueles aspectos que queremos preservar. Entón, o que temos, sabemos que hai moitos aspectos bos que queremos preservar, que queremos que evolucionen e que sigan aí. E eu penso que estamos nese momento, non? En que, por suposto, que se perderon cousas, sempre se perden cousas, pero que temos unha perspectiva de poder intervir, e con intervir refírome, pois a veces simplemente, pois saíron aquí en certa medida maneiras de facer nada intervencionistas, simplemente de escoitar e quizáis pois nun determinado momento pois servir de apoio, non? E que están aí. E tamén me parece, porque sempre agora empeza a haber, non? Hai runs de que se nós non o vemos, hai outra xente que o está vendo, non? Estamos tendo inversións e intentos de inversións de fondos estranxeiros. Cuidado, non? Algo está pasando, non? Si permitimos que veña dende fora ese intervencionismo, pois non é por ser aquí proteccionista, non? Pero, bueno, non sei, en principio quizáis non é o ideal, non? Quizáis pois esas sinerxias que xa existen e que axudamos a veces simplemente a que saian, non? A que se poñan sobre o mapa, pois as temos aí e son valores que temos que considerar en positivo, penso eu, non? Simplemente un apunte co da mobilidade. Eu penso que o da mobilidade é algo que temos que asumir, porque en un determinado momento, cando se plantexa que este hábitat tan disperso é un problema para servizos, infraestructuras, etc., non? Claro, sí, pero eso é algo que non entendo que non hai maneira de chegar a unha solución, é dicir, de implantar un modelo en donde se loite contra esa dispersión cando en realidade se está intentando protexer, non? De alguna maneira, os valores desa dispersión.
Que pasa? Hai medios de facelo máis agresivos, non? Ou máis coherentes co medio ambiente e tal, por suposto, e cada vez máis, non? E o tema, pois, a experiencia que eu teño no traballo, por exemplo, da casa de veciñanza, cando a xente fala do que comentabas, Carmen, non? Do medo a morrer só, de tal, bueno, é que é dramático, o sea, é dramático. Os temas persoais que deben de estar, penso eu tamén, non? Neste cóctel. E que hai historias dramáticas e non se entende que a estas alturas nunha sociedade como a nosa este pasando isto, non? E pódese solucionar, sin lugar a dúbidas, vamos, polo menos mitigar, non? Sin lugar a dúbidas e además probablemente de xeitos bastante doados, non? Neste caso, por exemplo, é unha axuda coa que se conta nesta zona, que axuda no fogar, que é super valiosa, moi valiosa, pero claro, é escasa, é moi escasa, insuficiente, teño que dicir que están mans, ademais, de fondos de inversión, o sea, que ollo tamén, no? Porque saben onde está o interés, se non nos enteramos todavía, e entón eu penso que temos unha base de traballo, digamos, magnífica, estupenda, e que, bueno, pois haberá que aunar forzas para ser proactivos, non? E quizáis non tan nostálxicos. Temos outra palabra aí, perdona, antes de... Bueno, perdona un momento, solo por recordar unhas verbas do poeta Manuel Acuña, que definía o mundo rural, a vida rural, coas 3 Fs: fume, frío e fame. Por fuxir desa nostalgia malentendida. Moi brevemente, bueno, o primeiro é agradecer a organización destas sesións e intervencións que son ben interesantes. Agradecer que estamos escoitando. Eu só quería sinalar que nesta realidade complexa que se evidencia na sesión de hoxe, hai unha doble mirada moi sesgada, moi lastrada de prejuizos e moi parcial, que é a mirada da cidade sobre a aldea e da aldea sobre a cidade. Penso que non podemos pensar un problema só nunha dirección e que é necesario considerar as dúas, non? E sobre todo neste contexto do proxecto Terra, que é o que xenera todo este ciclo de centros espacios lugares, é unha oportunidade máis das moitas que pode haber, non? Para estudar, abondar nesa visión dupla, non? Esa cousa de aldea aspirando á comodidade e á seguridade dos equipamentos urbanos e a cidade xerando hortas urbanas, non? Para que a xente vaya a plantar unha leite. Eu penso que, como acaba de decir, que a realidade muda, se de cosas, se transforma a realidade e na transformación desa realidade está a doble visión estrana, sesgada e parcial dunha realidade frente a outra, cando parece que a evolución natural, non sei, pero que a evolución aproxímase moito a unha visión máis híbrida e máis complexa do territorio, deste territorio que estamos falando do occidente asturiano, Galicia, norte de Portugal, e que seguramente poderíamos estender a toda a fachada atlántica europea, non? Con moitos elementos e por isto parece que a tecnoloxía neste mismo momento, non? As comunicacións digitales
pero tamén a posibilidade da micromobilidade, da mobilidade personalizada que non pensar nos combustibles fósiles ou nos coches como estos coñece agora. Eu pensaba tamén nesta visión dupla, non? Tamén sin ningún ánimo só facer un diálogo sobre esta intervención sobre Lorenzo Fernández, non? Esta idea de que non temos modelo, claro, vivimos na época do pensamento débil, non? Xa non existen grandes sistemas de pensamento e tal, eso líbranos de moitos sufrimentos, sin fluida, con contos, o pensamento forte levounos históricamente a grandes desastres. Pero hai algúns sistemas, non? Hai algúns modelos perversos que están funcionando. Es decir, cando o centro legal ou productivo en Galicia resolvese con múltiples polígonos industriais chantados no rural, por exemplo, non? Cas posibilidades de microcentros de producción as realidades rural fragmentados no territorio para levar xente nova e familias a aldea. Xa está, tamén teño que evitar pensar que cando se fala do medo dos maiores nos rural a morrer solos, como nas cidades, eu tamén, claro. moito medo a morrer solos. Máis ainda, non? Sí. Sabemos que eso, que o mellor non se entendeu o que decía eu, eso que nos leva é que si temos unha rede de núcleos, que queremos manter esa rede de núcleos, e que esa rede de núcleos non Decaiga. non caiga en obsolescencia, Sí. o que temos é que manter esas dotacións, porque moitas veces esas dotacións incluso eran dotacións privadas, o sea, eses núcleos antes tiñan un cine, tiñan un salón de baile, tiñan unha tenda bar, o sea, falando das privadas, e non como supostas públicas. Entón, claro, se temos unha rede, temos que tamén pensar en unha rede de centros de saúde, unha rede de centros de maiores, pero claro, se facemos un único centro de maiores na capital da provincia de miles e milleiros de habitacións, o que estamos é de repente trasladando unha serie de población e sacando a do seu medio e poniendo a nun centro destes que además moitas veces ni siquiera está en cidades, sino que está non é na radio de esa cidade. E o está sacando de seu ámbito territorial. Hai unha palabra solicitada. Boa tarde, gracias por solicitar esto. A mí gustaría comentar simplemente unhas cousas. Creo que todo isto que estamos a comentar aquí en base vai alrededor de satisfacer as necesidades que ten a poboación, non? E as aldeas ou cidades, primeiro, pensaron en como satisfacer esas necesidades, e moita desa necesidade era primeiramente o alimento, non? En base ao que se artellaba a propia aldea, en base ao que se artellaron incluso a capacidade de xerar as cidades. E a min, neste novo repensar, o que me sale pensar en que debemos compartir o cuestionamento sobre o propio status quo, non? É dicir, o que dicía Jaime da nevera da aldea, non? Que a día de hoxe, eso pasou a mí personalmente, non? Tíos meus que tiñan 3 limoeiros, tiñan unha bolsiña con limóns. Meroski nas súas neveras. Simplemente tiñan que salir fora. Eran vítimas, para min, dun sistema alimentario globalizado que está a dinamitar todas estas habitabilidades posibles no mundo da aldea e no mundo tal, non? Entón, aí pensando en quen ten que facer isto, como ten que facer, e en canto tempo, eu creo que a media desta sala vai un pouco máis elevada do que o mellor debería pensar no futuro,
No, es decir, Hecho que hai. Sí que hai. Creo que convén trasladarnos á mocidade, ¿no? Porque moito das características de como vai ser esa aldea futura, ¿no? Por exemplo, nós agora vamos a lanzar un proxecto para a Mariña, que é a Mariña Lab, como un espacio de experimentación donde a mocidade ten que diseñar a Mariña do futuro, pero dende onde? Dende o alimento. Por que? Dende saber nutrir e satisfacer esas necesidades básicas. E se se lles plantexan esos cuestionamentos á propia mocidade, eu estou convencido que moitas das problemáticas que nós a día de hoxe non sabemos como resolver, eles teñen además porque lles compete, non? Porque hai un componente social que non nomeamos nada hoxe, e é que parte deste éxodo das aldeas hacia o ámbito urbano se debe en gran medida a un componente intrínseco persoal, ¿no? De la motivación intrínseca que hai de ter a capacidade de elección, de mellorar e ir a outra, ¿no? Pero agora xa estamos vendo xustamente o contrario. Hai moita xente que está vivindo na urbe, que non ten a ligazón coa aldea, como podemos ter moitos dos que aquí estamos, e a súa alternativa, a súa capacidade de mellora, a súa capacidade de prosperar é vivir un modelo de vida totalmente descoñecido para sí, que é o modelo da aldea, ¿no? Estou de acordo en que parte desa, o propio alimenta, ¿no? Creo que hai un algo mellorable que deberíamos ter feito co mismo, e é baixarse dese plano estratégico e pensar máis en facer. É dicir, ¿no? Que esa parte de xestión de como se xestaron as aldeas e como se debe de xestar a futuro, igual non ten que ter tanto marco teórico, e si ten que ter moito máis marcos de experimentación, e se facendo ao territorio, como colector de tal. Non sei, e aí simplemente xa Armando, gustaríame pensar que nese novo repensar dos espazos o debemos de facer en base social, ¿no? É dicir, de satisfacer esas necesidades alrededor do alimento e a partir de aí ver todas as dimensións que o alimento ofrece. Porque cando estamos dicindo de que non hai economía dentro da aldea, eu non estou de acordo, porque sí que é certo que hai. Pode ser que este menosprezada con respecto á visión urbana, ¿no? Pero incluso en Galicia, Asturias, Occidente Asturiano e tal, o urbano e o rural casi se mistura dunha forma que non tal. Entón, esa soberanía alimentar podería nos levar a esa soberanía territorial, ¿no? A eses novos modelos. Moitas veces. Sí, seguro que os meus colegas tamén queren dicir algo, pero eu quería dicir 4 cousas, porque eu creo que estás habiendo cousas moi interesantes e moi críticas, e eu creo que temos que velo así, ¿no? A ver, eu creo que eu estou moi de acordo con esa idea da visión bidireccional, ¿no? Que saliu aquí varias veces e agora salía. Efectivamente, eu son máis urbano que un semáforo. Por eso, precisamente, intento entender o mundo rural, porque nunca entendín. É dicir, meus avós, toda a miña familia, meus pais viñeron do rural, toda a miña familia vive no rural, pero eu non era capaz de entendelo. O sea, sigo toda a vida na idea de intentar entender por que a xente no rural se comporta, fai, organiza, porque saben facer tantos oficios, porque meu avó sabía facer de todo, e eu non sei facer nada, ¿no? Entón, eu parto dese punto de vista, ¿no? Pero nesa lógica bidireccional, claro, que tamén salía antes. O que pasa é que eu creo que aquí, e a cuestión dos modelos me parece moi importante, ¿no? Pero, porque claro que hai modelos malos. Eu me referín a eles dicindo varias veces e dicindo que hai modelos tradicional inerciais que están podendo con nós. E logo hai outros novos, o acaparamento, os fondos de inversión. O sea, en Galicia está comprando terras por todas partes. Non sei se sois conscientes. O sea, hai fondos de investimento comprando terras por todas partes, ¿no? E moita xente vendendo. En vez de quedarse con ela, non facer nada. Que foi o que fixemos toda a vida, e non pasaba nada tampouco. Non faz nada, pero tampouco a das. Esperas a ver. Bueno, non é mala posición. A ver, eu creo que en Galicia están facendo cousas moi interesantes. En Galicia e en toda Europa, ¿no? E que xustamente, vale, eu digo, non hai modelos. Hai modelos malos. Hai unha realidade que se está construindo. Olvidémonos dos modelos ideais, porque non hai grandes relatos.
Eso xa pasamos. Pero hai modelos que se están construindo. Hai cousas que están ocurrindo. Analicemos, eu como historiador tamén son científico social, eu quero saber que é o que está pasando. O que fixemos en Revolta, o que fixemos en Eoalimenta. Eu non digo todo o que fixemos mal, porque algún día haberá que contalo, claro, pero claro que hai moitas cousas que estamos facendo mal, pero polo medio estamos vendo que hai experiencias productivas innovadoras potentísimas que parten dunha idea de unha persoa e de pronto é un negocio impresionante, basado no rural, non? Antes falei dun, Bico do Xeado. Pero hai moitos máis. Prato do, que está aquí presente. Todo isto que estamos vendo no Barbanza, o que está facendo en Carballo, os montes de Carballo aquí ao lado. Quer dicir que hai unha enerxía que nos podemos acompañar, que temos que identificar, recoñecer e acompañar, sin explicarlles o que teñen que facer, porque hai que xa están facendo. O primeiro que temos é que identificar que o fan, non? E nese sentido, eu son moi optimista, non? E alégrome de que Luz dixera eso, porque non parece que a mellor que temos unha visión pesimista. Pero aos que teñen unha visión romántica do pasado e nostálxica, e eu teño estado en algún encontro así moi neorrural, e a miña pregunta é sempre a mesma. E que facemos co cura? Vale? Claro que non hai idealización. Ao menos pasamos unha ditadura de 40 anos cunha igrexa católica que mandaba de arriba abaixo. Non falemos xa das mulleres e que agora me veñan a decir que podemos que eso é maravilloso. Depende. Se hai cura e hai religión impositiva, pois a mellor empecemos a preguntar que facemos co cura. E logo falamos dos galos, non? E do campanario. Porque non podemos ser tan inxenuos. Claro que o pasado non é. O pasado está cheo de contradicións. Tanta contradición que houve unha guerra, unha matanza de 40 anos de dictadura. Toma a contradición. Logo, eu creo que, non quería dicilo, pero vou dicilo, xa que acabamos de velo. Un modelo de intervención coparticipada é justamente o que fai Luz o que fixo Luz en Roupar. É exactamente eso. O sea, é que se están facendo esas cousas. Que ocorre? Que ao final hai un cartel, non se fixo aínda, pero esa é a idea. Non é ningún aldea modelo, nin o fixo un conselleiro, nin o fixo un gabinete contratado dunha asesoría destas que como se chama? Marina Mazzucato xa nos explica que o gran negocio de non facer nada. Non, o fixo ela cos veciños, porque dali estableceron un diálogo, eles que querían facer unha cousa, ela lles ofrecía outra idea, e ao final chegaron a unha conclusión maravillosa. Eu, desde logo, se na Devesa montan eso, meus pais estarían encantados. E xa temos o círculo abonero para montalo, pero falta capacidade social e política. E unha arquitecta como a ti que se xa dali, e se pode falar con eles, por exemplo. Non? Quer dizer, que eu creo que aí hai cousas que se están facendo e hai futuro. E acabo. Razonando sobre os espacios, sobre o que hai que perder, o sea, as aldeas que se están baleirando, é normal que se baleire. No ano 1900, a expansión do territorio en Galicia chegou ao cumio. Chegamos a vivir en sitios imposibles. Isto de, pero que fai aquel vivindo alá arriba? Efectivamente, non hai que vivir alá arriba. Non falo do Caurel, que o Caurel é o sitio a onde chegaron os romanos a Galicia, non a Coruña, chegaron a Caurel. E viñeron polo Caurel, non pola Coruña. Eso foi unha narrativa que creamos nos despois. Pero é certo que hai sitios que deben de abandonarse. Non ten sentido vivir agora no pico do monte, donde había agricultura de rozas, milleiros de cabuxas. Non ten sentido. Bueno, supoño que a xente que viviu ali pues, lle dá nostalgia, pero non... O sea, sobra sitio donde vivir. Esa é a conclusión. Escollamos ben donde vivir e ese é o plan. Cal é o plan? Donde podamos vivir ben. Non vivir mal e facer esforzos que al final dan lugar a dramas, incluso convertidos en películas de bestas, ¿no? Que teñen que ver con isto, precisamente. ¿No? E logo hai aldeas destruídas. Antes se falaba dunha. Aquí tuvemos un proceso de destrucción terrible, que ainda non asumimos. ¿No? E aí tamén hai unha discrepancia coa idea de colonización, porque colonización ven de América, de Colón. E colonizar é ocupar o territorio dunha forma... Eu creo que aí hai unha idea que hoxe se utiliza e que eu tamén me gusta discutir porque eu creo que temos que falar de outra forma. ¿No? De todo o discurso de Jaime, o de colonizar é a idea que máis me parece que merecemos. Eu entendo o sentido, pero xa o propio nome nos leva nunha dirección. Estamos no mundo de colonial, por lo tanto non podemos colonizar. O sea, podemos inspirarnos no que se fixo, pero incluso as lógicas do franquismo, que a veces era un libro moi bonito que fala desto, o sea,
se hai algo que fixo o franquismo, está mal. Pero non por razóns políticas, porque non se pode reproducir en democracia. É imposible. Entón, xa non nos sirve, e só por eso xa non nos sirve, non? En términos históricos, está mal. E logo, están as aldeas, chamémoslle do futuro. Porque se en vez de modelo, te chamamos do futuro, que tú falas deso, non? As aldeas do futuro. Eu estou de acordo contigo, mellor que falen de aldea modelo que falen de desecar a lengua da antela, non? Aí estamos de acordo, pero é moi importante o significado que hai detrás das palabras e o significado histórico profundo, non? Non no sentido, bueno, eu creo que temos a oportunidade, e acabo, de falar de aldeas do futuro, que teñan estes equipamentos maravillosos, onde a xente poida morrer soa, pero non soa, porque onde morre soa é no barrio da cidade, e a encontran 3 anos despois, e dices ti, pero esa como estaba, que vía nunha casa barata, abandonou todo o mundo, quedou ela sola, e a xente creo que marchara para a aldea, e non marchara para a aldea que quedara ali, non? Non sei, a aldea baleira, a aldea destruída, a aldea de futuro, nos dá unha gradación, se me acaba de ocurrir, escuitándovos, non nos trae, que a mellor nos permite traballar. Mira, da aldea modelo empezouse a chamar fai un par de anos aldea inteligente. Ben. Jaime. No, mira, hablando tenía una anotación que antes decías que no sabías cómo llamar a ese patrimonio, que llamarle menor. A mí se me ocurría lo de patrimonio humilde, pero por el planteamiento etimológico de humilde, que viene de pegado a la tierra, humilitas, ¿no? Es el patrimonio pegado a la tierra, que es el que surgió de la tierra, ¿no? Bueno, se me ocurrió para ponerle... Además es que te pone en disposición, ¿no? No, bueno, muy interesante lo que planteó Lucas, ¿no? De hablar sobre todo con la gente joven, ¿no? Porque es la que está más inquieta con temas de vivienda y con un montón de asuntos y de alimentación. Y sobre todo la centralidad del alimento, ¿no? Que eso no solo sirve para aldeas, sino que sirve para las ciudades pequeñas, ¿no? Esa reflexión sobre lo que tienen que hacer las ciudades sobre la forma en la que nos estamos alimentando. La política municipal de abastos era una política central hasta los años 40 o 50. Es decir, tenías que ocuparte de que la ciudad comiera y era política, ¿no? Ahora no hay política de abasto. La política de abasto la marca Mercadona, Eroski, los que se sitúan, tal, y por tanto hay una dejación. Y conviene, yo creo que ese es un asunto central para la aldea, porque la aldea sí que realmente manejaba el territorio para producir alimento y energía, pero la ciudad también tiene que reconocer. Y luego son esos detalles, ¿no? Que yo los apunto, ¿no? Hay una aldea, una parroquia que es de Meres, que está muy cerca de Oviedo, y desde siempre los de Meres abastecían a Oviedo de leche. Entonces decían, nosotros somos de pueblo, pero no te olvides que desde aquí vemos la pica a la catedral. Es decir, sabemos lo que se cuece ahí. Dice, pero al revés no funciona. Los del centro de Oviedo no saben lo que está pasando. Es decir, que esa necesidad de la relación es fundamental, porque necesitamos aliarnos con la ciudad para la restitución de la aldea. Bueno, nada, moitas grazas. Imos dar por rematada a cousa esta. Eu quería só dicir unhas palabras dunha socióloga ben coñecidas, Saskia Sassen, profesora e investigadora na Universidade de Columbia, e que lle deste o premio Príncipe de Asturias, cando ainda era príncipe, no 2013, que decía ás poucas semanas de declararse a emerxencia da COVID, ou a pandemia da COVID. Decía exactamente en Madrid, en abril de 2020. Quizá los pueblitos que existen por todo el mundo serán los que nos permitan sobrevivir. Bueno, e nada máis. Moitas grazas.